Ola, moi bons días a todos e todas. Estamos hoxe aquí con Elena Rodríguez Camacho, que é a facultativo especialista en Medicina Preventiva e Saúde Pública e no Servicio de Detección Precoz de Enfermedades desta Dirección Xeral de Saúde Pública e nos vai presentar os resultados do Programa Galego de Detección Precoz do Cancro de Cervix desde el 2022 hasta o 2024. Cando queras, Elena. Moitas gracias, Agrario. Bueno, bo día a todos, gracias por estar conectados. En primeiro lugar, quería explicar por que estamos aquí hoxe, vale? Xa no ano 2018, o director xeral da OMS fixo un chamamento para conseguir reducir e eliminar o cribado de cancro, o cancro de cervix a nivel mundial. A raíz desto, no ano 2020, saleu a Estrategia Mundial da OMS para acelerar a eliminación do cancro de colo uterino como problema de saúde pública. Esta estrategia consta principalmente de 3 ítems. Conseguir unha cobertura do 90% de vacunación contra o VPH en nenas antes dos 15 anos, unha cobertura de detección do 70%, aquí estaría o programa de cribado, e un 90% de tratamento daquelas lesións precancerosas e dos cancros de colo invasivo. Con todo isto conseguiríamos unha tasa de incidencia umbral de 4 por 100.000 mulleres ano. Ademais, por que se fixo isto? Porque o cancro de cervix é o cuarto en incidencia en mulleres a nivel mundial e o segundo, se falamos de mulleres de 15 a 44 anos a nivel europeo, representa a cuarta causa de morte por cancro femenino a nivel mundial e ten unha causa clara, que é a infección polo virus do papiloma humano. Deste virus sábese que hai 14 genotipos que son os de alto risco, que son os que levan a desarrollar lesións malignas. Ademais, en abril do ano 2019, existe unha orden de modificación da Carteira Básica Común de Servicios do Sistema Nacional de Sanidade que nos dixo que en 5 anos tiñamos que iniciar o programa poblacional de cribado en mulleres de 35 a 65 anos utilizando como proba primaria a detección de infección polo virus do papiloma humano. Galicia adiantouse a este plazo que nos deron e xa no ano 2020 comezamos un estudio piloto. A nosa población serán entonces mulleres de 35 a 65 anos que teñan tarjetas sanitarias Sergas. Temos aproximadamente 600.000 mulleres neste rango de idade. Utilizamos como proba primaria a determinación de infección polo virus do papiloma humano de alto risco, que se fai cada 5 anos no caso de ser negativo, como proba reflex a citoloxía e como proba diagnóstica a colposcopia. As datas de implantación, como vos comentei antes, en decembro do 20 comezouse un estudio piloto na área centro de Lugo, que se estendeu xa en abril do 22 ao resto da área sanitaria e comezouse a estender ao resto das áreas en julio do 22. Como vedes, conseguimos finalizar a extensión de todo o programa en decembro do 23, introducindo Coruña como última área sanitaria. Como facemos a invitación, que isto é algo tamén no que fomos pioneiros en Galicia? Temos toda a población con tarjetas sanitarias Sergas introducidas no noso sistema. Naquelas mulleres que teñen teléfono de suscripción Sergas enviamos un SMS e son elas as que deciden se queren ou non participar e como facer a recollida da mostra, ben con autotoma ou ben con cita na súa matrona, e aquelas que non teñen teléfono de suscripción Sergas envíaselles unha carta da mesma forma, con tarxetiña que elas escollen como queren participar. Indo xa ao tema, os resultados do programa ata decembro do 24. Conseguimos realizar 187.748 invitacións, obviamente a día de hoxe xa son moitas máis, vale? Cada mes facemos invitacións do programa. O total de mulleres invitadas máis as captadas polas matronas que están facendo unha labor enorme de captación de mulleres, chegamos ás 254.000 casi, polo tanto conseguimos unha cobertura de invitación en 2 aniños do 40,8%. Como vedes, hai distintas coberturas nas distintas áreas, porque, como xa comentamos antes, foronse implantando en distintos momentos dos anos. Que escollen as mulleres cando as invitamos? O 44% dos casos escollen cita e o 56% escollen autotoma. Conseguimos, por tanto, unha participación efectiva entre as que nos invitamos e as que nos captan as matronas do 60%. En canto ao número de test analizados, hai unha unidade central de análisis situada no ULA, a unidade central de análisis do programa, que tamén fai unha labor enorme de traballo, e temos xa 151.509 test analizados, tendo un 6,6% de positividade para o virus do papiloma humano de alto risco. Cando analizamos únicamente os xenotipos 16 e 18,
que teñen unha indicación de derivación directa a colposcopia, vemos que o 35% desta positividade derívase dos 16 e 18. En canto a lesións detectadas polo programa, temos xa casi 2.000, naquel momento ahora xa temos máis, 2.000 mulleres de seguimento polo programa, vale? Casos de CIN1, 1.200, CIN2, 426 e CIN3, 232. Como vedes, obviamente, distinto nas distintas áreas, porque unhas comezaron antes que outras. Todas estas mulleres quedan a seguimento por patología cervical e poden volver ao programa en aproximadamente 2 anos de seguimento se os ginecólogos correspondientes así o estiman. E, por último, os casos de cancro detectados, cancro invasivo. Tiñamos naquel momento 45 cancros invasivos. A día de hoxe xa son 59. Os estadios, como vedes, 80% están en estadios iniciais, 1 e 2. Eso non se modifica, cos que temos a maiores tamén é igual, o que supón un 0,3 por cada 1.000 mulleres cribadas. De estos cancros, os 77,7 teñen un HPV 16 e case a mitad dos cancros teñen unha citología negativa ou insatisfactoria, o que nos realza o valor da proba diagnóstica co virus do papiloma humano. Vale. E nada máis. Moi ben, pois moitas gracias, Elena, e nada máis convocarvos a todos a la próxima sesión técnica do martes 10, que será a experiencia piloto da rede de farmacia Sentinela para a vigilancia de infecciones respiratorias agudas. Moitas gracias a todos e hasta a próxima.